Benvidos a un novo episodio de Discosmos. Hoxe atopámonos en Friol, na mítica discoteca. Contaremosvos cada unha das interaccións químicas e reaccións que ocurrirán entre os diferentes átomos. Imos a comenzar cos átomos que xa están presentes na entrada esperando. Este é o uranio 238. Pertence á familia dos actínidos e é radioactivo. Ten bastante mala leche, costalle controlar a súa ira, así que mellor non enfadalo moito. Tengo contactos, le dije al uranio que viniera, si no, no venía como pago. Pero tengo contactos. E aquí temos ao ferro, un metal de transición, un tipo moi duro, e todavía máis duro cando se xunta cos seus colegas os carbonos, formando o clán do aceiro. Non deixará que ningún átomo se lle cole. O helio, un gas noble, en xeral non reacciona co resto dos elementos, pasa de todos. Está claro que a nobleza non se xunta coa chusma. Ten unha gran estabilidade económica, non necesita a ninguén máis para sobrevivir e estar tranquilo. Carbón. Aquí temos o carbono, un non metal do grupo 14, vital para as nosas vidas. Pode pasar desapercibido como grafito ou brillar como diamante. É moi sociable, comparte os seus electróns formando millóns de compostos covalentes. Ademais, é poliamoroso, pode estar liado ata con 4 hidróxenos á vez. Aquí está o cloro, un non metal da familia dos halóxenos. De todos os irmãos, é o máis hixiénico. Está desexando conseguir un electrón na súa última capa, polo que intentará a toda costa enamorar aquel átomo que lle ofrezca ese electrón. O zinc, un metal de transición, é ríxido, de ideas claras, salvo que esteamos a temperaturas elevadas. Gustalle moito o cloro, así que é probable que hoxe nos vexamos nalgúnha que outra trifulca amorosa. O oxígeno pasa a maior parte do tempo co seu irmão, aínda que tamén lle gusta estar cos seus 2 hidróxenos favoritos. Iso sí, cando se xuntan, débense ata a auga dos floreros e rajan moitísimo dos alcalinos, especialmente do sodio. E por aquí temos a outro gas da nobleza, o neón, solitario e independente. Todavía vive de rentas, nos seus mellores momentos dominou o negocio das luces brillantes de moitos carteles e rótulos. O sodio, un metal da familia dos alcalinos, está desexando perder un electrón. Aínda que parezca moi tranquilo, cando se xunta coa auga é explosivo. E por último, o hidróxeno, o elemento máis abundante do universo, presente nas nebulosas. Ten unha gran proxección profesional, xa que nun futuro non moi lexano podería convertirse nunha fonte de combustible que podría eclipsar ao mismísimo petróleo. Como era de esperar polas normas da disco, o ferroporteiro prohíbelle a entrada ao uranio por ser radioactivo. A uranio parecelle fatal, enfádase moito e comeza a descompoñer o seu núcleo e a emitir partículas alfa. Na natureza, o oxígeno e o hidróxeno forman moléculas diatómicas. Madre mía, o traxe dun dos oxígenos. Está claro que encarga coa maior densidade electrónica.
Aquí podemos ver ao cloro e ao hidróxeno como ácido clorhídrico, botándose unhas pezas de baile tranquilamente. Pero, un momento, aparece o zinc e sen ningún tipo de reparo decide desplazar ao hidróxeno e poñerse a bailar co cloro. Nótase que o amor está no aire. Pobre hidróxeno. Pero non vos preocupedes polo hidróxeno, porque aparece o rei da pista para facerse olvidar o cloro. Isto é un flechazo en toda regra. O carbono é tan conquistador que atrae covalentemente a outros 3 hidróxenos da disco. Pero agora por aquí apesta a metano. Moitas cousas están pasando esta noite. Agora mesmo, unha pedida de matrimonio. O sodio ofrécelle ao cloro o electrón da súa última capa. Atráense electrostáticamente formando un enlace iónico. Pero mediante a solvatación, a auga é capaz de solubilizar e separar esta sal formada. Desta maneira quedan os ións por aí revueltos e o ferroporteiro ten que ir a poñer un pouco de orden. Os gases nobles non reaccionan. Pasan absolutamente de todo o que pasa ao seu redor. Oh non, temos un pequeno problema. A molécula de auga acaba de localizar ao sodio, o que pode desencadear nunha pelea violenta. Bueno, violenta. Creo que teño visto cousas bastante máis violentas. E ata aquí o programa de hoxe. Vémonos en futuros episodios. Recorda non perder nunca a curiosidade. Ida modiño, marcho que teño que marchar. charging power battery, and now we are full of energy. We are the robots. We are the robots.
A la 1, 2. A mí no me grabes, es que no estoy disfrazada. Para de defender el tonto, por favor. Un pasito para adelante, María. 1, 2, 3, un pasito para atrás. Snoop Dogg. You know what happened with the D.R.E. Ese celular es mi colega, es un colega. Shake, shake, shake.